elixida para ser Arias é a palabra mestra. Foi filla dun mestre, foi alumna do emblemático Colexio Fingoi de Lugo, en Vigo estudiou no Colexio de Sárdoma e tamén no Instituto Castelao, e seguramente en estos centros xa soñaba con obras como despois foi Tigres como cabalos. Foi tamén unha mestra na súa profesión, na traducción, na edición, na vida, en definitiva, que relatou no seu libro Denuncia do equilibrio. Mestra tamén no final, na poesía e na defensa da lingua, como fixo no seu último poemario, Interpédiome. E hoxe aínda é unha mestra, nai dun incipiente mestre ao que dedicou a súa obra Darío a diario. En definitiva, é unha mestra a quen as letras galegas deste ano 21, ano Santo Xacobeo, e en xeral toda Galicia, lle agradecemos a súa mestría. Grazas, mestra.